problema. Mira, Olga, o carteiro acaba de deixar este paquete para nós. E que é? Non che sei, non o dei aberto, pero manda o curmán Max. Max sempre nos manda cousas estupendas. Témolo que abrir de seguida para vermos que é. Como que non o das aberto? Déixame probar a min, que son unha experta en abrir de todo. Traí esta carta. Ben querida tropa de trapo, son Max. Este ano ocorreuseme facervos un agasallo moi especial. Dentro da caixa hai algo que vos vai gustar moito, pero para dala aberto tedes que resolver 3 problemas matemáticos. O resultado de cada un dos problemas é a combinación da caixa. Postdata. Por favor, dilles a Mumo e a Rita que paren de bater nela, que así non a abren nunca na vida. Como sabía o que estábamos a facer? Veña logo, xa paramos. Amigos, temos que resolver os problemas mediante a lóxica e a pillería. Ala, que nos temos que poñer a pensar todos xuntos. 5 máis 2 menos 7 máis 4 máis 2 menos 4 igual a... Quen quere empezar? Eu! A min danseme ben as sumas. Ánimo, Rita, dinos o resultado. Pois 5 máis 2 son 5, 6, 7, son 7. ¡Ja! Moi ben, estupendo, agora hai que restarlle 7. Déixame pensar. Teño 7, quítame 7... Pois quedo sen nada, non hai dereito. Moi ben, Rita, xa sabes restar. Tiñas 7, quitaronche 7, non tes nada, 0. E agora a 0 teslle que sumar 4. Ánimo, que este é fácil. 0 máis 4... Esa está chupada. 0 máis 4 é 4, e 4 máis 2 son 6. E 6 menos 4 son 2, polo que a solución é 2. Estupendo, Mumu. Seguinte problema. Un parrulo vai nadando polo lago e atopa 11 parrulos máis. Pero a metade marchan a voar. Cantos parrulos quedaron no lago? 1 máis 11 son 13 parrulos e a metade son 4 parrulos. Momo, paréceme que te enganaches. 11 máis 1 son 12. O complicado é calcular a metade de 12. Iso sei no eu. Penso que a metade de 12 son 6, porque se sumamos 6 máis 6 dá 12. Xa temos 2 números de combinación. O 2 e máis o 6. Agora só falta descubrirmos o terceiro número. Era boa. Se xa temos 2 números, o que falta é doado de descubrir. Non penso perder o tempo a pensar. Hai que experimentar. Poño o 2, poño o 6 e agora o que falta, o 7. Non se abre. Pois vou probar co 5. Non, co 5 tampouco. Co 3. Non, co 3 tampouco. Veña, rapaces. Mentres Mumu intenta adiviñar o número, temos que resolver o último problema, que di así. Hai que multiplicar os 2 números que nos saíron antes e sumarlle 28. Despois, sumamos as 2 cifras que nos dé o resultado e ese é o número que falta. Este problema xa é máis complicado. Algún de vós sabe multiplicar? Ai, sí, é cando aprendiches. Moi ben. Entón, canto dá 2 por 6? 12. Estás seguro? De acordo. Agora hai que sumar 12 máis 28. O 2 non, o 9, o 7 non. Paréceme que xa o sei. Son 40. A min dou o mesmo resultado. Pois agora quédanos sumar 4 máis 0. 4. 4 máis 0 igual a 4. 4. Entón xa temos a combinación. O 2, o 6 e o 4. Mumu, trae a caixa que xa sabemos a combinación. Erache boa, estou a probar eu e ata que non a dea aberto non quero oír nin sequera unha palabra máis. Pero, Mumu, o número que che falta... Na, non o quero saber. Eu Se abro eu a caixa, o que hai dentro é para min soiña. Así que xa podedes liscar daqui. Mumu, iso non está ben. Estivamos entre todos descubrindo a combinación. O tesouro é meu e voume con el.
Pero que papo ten? Agora marcha coa caixa. Tranquilidade, hai unha cousa que Mumu non sabe. Na nota dicía que os números había que colocalos ao revés. Daquela, como os resultados foron 2, 6 e 4, o que hai que poñer é 4, 6 e 2 para que a caixa se abra. Xa veredes como volve cando vexa que non a dá aberto. Veña logo, gañastes, non dei aberto a caixa. Non hai dereito. Pasa para aquí. Vaya, que bonita! É preciosa. Que? Unha foto na que estamos todos. É a foto que nos fixo cando o fomos ver. Tantos traballiños para unha foto de nada.